Son moitas e variadas as actividades que acolle a Asociación Osisto de Solobeira nestas instalacións, un inmoble que pertence ao colectivo e que pouco a pouco van renovando e adaptando ás novas necesidades. A última das intervencións centrouse na mellora desta terraza que dende hai tempo xeraballes problemas de filtracións e humidades. Era unha necesidade porque nos filtraba agua, pero moita agua. Levábamos varios anos intentando aforrar para reparar a terraza, pero, bueno, a sociedade non dábamos feito e pedimos axuda ao Axuntamento. Gracias a eles conseguimos que reparala. Levantamos todo hasta o mallazo, gracias á empresa tamén que traballou, limpiamos a fachada, esperemos agora que chova moito para comprobar que non cole agua para baixo. O Concello aportou a esta intervención 12.000 euros. O alcalde apunta que máis alá do coidado da rede de centros municipais e obriga o goberno local a apoiar o tecido cultural que non depende do Concello. Porque non sexa municipais non quere decir que non se valore o esforzo que fixeron os veciños da zona. Noutras foi o Concello que construía esa Casa de Cultura e aquí a Administración local, o Concello tivo a sorte de que isto se fixo co bolsillo de todos os veciños e veciñas do Osisto. Co cual, pois é un motivo máis para que a Administración local o teña en conta e es bote unha man. Que hai que recoñecerlle a todos os veciños desta zona que esta Casa de Cultura é unha maravilla vela porque ten moitísima actividade, está sempre chea de xente. A asociación apunta que ten pendentes outras moitas necesidades tanto no seu local como na contorna. Necesitamos recebar o almacén porque tamén nos filtra agua un pouquiño, meterlle un tellado novo, queríamos que nos arreglasen o lavadero que está aí abaixo, que ten máis de 100 anos ese lavadero está como que moi deteriorado. Necesitábamos unha pista multideporte para ali, para aquela zona, porque a temos super morta. O alcalde, que se reuniu coa directiva acompañado de varios concelleiros, comprometeuse a estudar as súas peticións.